Grupo Socialista. Boas noites a todos. A verdade é que penso que é complicado ampliar a exposición que acaba de facer Pablo, que acaba de ser bastante preciso e por memorizar. O noso partido, despois de enterarse de todo o acontecido con estas dadas masivas e ver a preocupación que se estaba xerando, pois decidimos consensuar cos compañeros do bloque nacionalista e consideramos que era necesaria a convocatoria deste pleno para que se aclarase toda esta situación e aclarar todo o que estaba a suceder. Creo que o equipo de goberno é máis que consciente da preocupación e malestar que se xerou despois de todas estas actuacións, xa que foron moitas as manifestacións tanto orais como a través da prensa escrita como das redes sociais, que mostraron tanto os veciños e veciñas do noso concello como veciños de fora de Ribadeo. Nós vimos aquí a escoitar o que o goberno, o equipo de goberno ten que decir a todo isto que sucedeu, xa que foi bastante preocupante a maneira de actuar e tamén a maneira de facer fronte aos problemas. Creemos que é un pouco incomprensible que a día de hoxe, na época na que estamos vivindo, na que todas, ou prácticamente todas as vilas tratan de humanizar e de recuperar esas zonas verdes, que se proceda pois, a este tipo de actuacións, este tipo de talas ou a futuros proxectos que son un pouco, non sei. Nada máis, simplemente escoitar o que ten que decir o goberno. Creo que é o momento de deixar claro todas as actuacións que se fixeron, todas as que están previstas, transmitir aquí hoxe tanto para o conhecimento da oposición como de todos os vecinos que están aquí como de toda a xente de Ribadeo. Nada máis.